Imos dar logo comenzo a rolda de prensa para dar conta dos acordos de Xunta de Goberno deste venres e poñerme o voso dispor para calquer cuestión que queirades plantexar sobre os mesmos ou outro tipo de asuntos, non? Os primeiros puntos teñen que ver con licencias e con permisos. Hai unha licencia para a reforma dunha vivenda unifamiliar na Rúa con Barro, tamén para as obras de construción dun edificio para 34 vivendas na Rúa Manuel Beiras, tamén unha licencia para a rehabilitación dunha vivenda na Rúa Poza do Bar, ou para rehabilitar parcialmente a coberta dunha edificación situado na Rúa Travesa. Hai tamén unha proposta de Jorge Duarte relativa á resolución de recursos de reposición contra un acordo de reparcelación no que basicamente o que fai é aceptar as alegacións dos veciños e cargarlle as costas dunha urbanización pendiente na marxe sur da Rúa Eduardo Pondal a promotora orixinal. Hai do punto 7 ao punto 16 as bonificacións os beneficios fiscais correspondentes que teñen prolongación tamén no 17 coa concesión de bonificacións no IBI tamén con 18 cunha exención e no 19 con outra exención no imposto sobre o aumento do valor dos terreos de natureza urbana. Hai tamén unha denegación no punto 20 de bonificación e unha rectificación dun acordo de concesión de bonificación do imposto de vehículos. Faise tamén a proposta que ven vindo de maneira regular a Xunta de Goberno relativa á concesión de todas as exencións por razóns sociais e de risco de exclusión social nas tasas de saneamento e depuración de augas residuais, suministro de auga e conservación de contenedores, a recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos. Aprobouse tamén o proxecto técnico de adecuación da instalación eléctrica da piscina e o ximnasio de Santa Isabel con un tipo de 94.000 euros. Sabedes que os seguintes pasos será o inicio da licitación que terá que vir a Xunta de Goberno e a adxudicación. O que se aproba é o proxecto. Hai tamén unha cesión de uso a unha asociación vencellada ao Rubi como asociación Valentes para que poidan empregar o Estado Municipal Verónica Boquete o campo de adestramento para unha concentración de escolas de rugby. Hai tamén un recoñecemento de obrigas por convalidación de gastos de contrato menores por unha cuantía de alrededor de 4.000 euros. Hai tamén o inicio da licitación do servizo de deseño, produción, montaxe e realización dos espectáculos nocturnos das festas do Apóstolo 2019 da cidade de Santiago de Compostela, coa aprobación do gasto e apertura do procedimento de adxudicación, e sabedes que con un tipo máis elevado que outros anos porque a subvención nominativa do consorcio foise a 260.000 euros. Hai tamén a aprobación dos convenios que figuraban nos orzamentos prorrogados tanto para a Casa da Troia para este ano 2019 por 3.600 euros, para o Museo do Pobo Galego por 30.000 euros, para o Festival Feito a Man por 20.000 euros e para o Ateneo de Santiago por 20.000 euros. Hai tamén a asinatura dun convenio sen contraprestación económica para actuacións en espazos públicos e prazas de xuño a setembro da Asociación de Animación Sociocultural e Tempo Libre Circo 9. Hai unha proposta de Concha Fernández relativa á aprobación de diversos convenios con entidades e asociacións de carácter social entre o que está o proxecto HOME con 45.000 euros, Médicos do Mundo con 10.000, Oficina de Igualdade do ESC con 11.000 e o Albergue de Xoan 23 con 60.000 euros. Hai aprobación dun proxecto entre o Concello e a Asociación Compostela Solidaria para poder implementar, poñer en marcha un proxecto educativo para persoas adultas, é dicir, un proxecto educativo que permita, a través do voluntariado, axudar as persoas adultas nas probas de ensinanza secundaria a preparar as probas de ensinanza secundaria para adultos. Está asinado sen contraprestación económica entre Compostela Solidaria e o Concello, e o espazo onde se vai a desenvolver de maneira máis intensa no vindeiro curso será no espazo de Cabes, en Salgueiro.
Logo hai tamén unha proposta da área de Concha para acceder dous inmobles no punto 34 a Cáritas para un programa de apoio a familias monoparentais a través do programa Aveiro e a Arela para outro dos inmobles, dos pisos rehabilitados en Fontiñas, para o programa comunitario de protección de menores Caixa Proinfancia, que tamén manexa fondos de obra social da Caixa. Dase conta da asignatura do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Diputación Provincial para cofinanciar o sostentamento do Centro Sociocultural do Ensanche durante o que foi o curso do ano 2018. E logo, en urxencias, hai unha proposta da área de Marta López relativa á solicitude de axudas á Axencia de Turismo para as actividades que resultaron de apoio, promoción e difusión da Semana Santa compostelana, nomeadamente axudas que hai ás cofradías por 4.435 euros. Están regladas estas axudas a nivel autonómico. Hai unha proposta tamén da área de Marta Lois de Desenvolvemento Económico e Emprego para a contratación temporal de desempregados no exercicio 2019. Estamos a falar da xente que se encontra ou depende da Risga, desa axuda para a xente en risco de exclusión social, en este caso de ámbito autonómico, e subvención que acaba de ser concedida ao Concello de Santiago para 20 traballadores que van a deixar de prestar a Risga e van a empezar o seu traballo no Concello, con unha xornada laboral do 75% e un período de 7 meses, e no cal pois o que existen son 3 traballadores como técnicos administrativos, 9 traballadores como administrativos, 7 como auxiliares administrativos e unha persoa como telefonista. En total o que se nos concede son 266.787 euros. Hai unha proposta de Rafa Peña relativa a aprobar un proxecto corrixido posta en valor do entorno residencial do Camiño Inglés e do acceso ao conxunto parroquial na Barciela, e a súa inclusión no POS adicional do 2018. Hubo que facer unha serie de modificacións por estar afectado polo Camiño Inglés e aprobase o proxecto cun tipo de 181.954 para unha actuación nun espazo de aproximadamente 300 metros. Hai tamén unha proposta de Concha Fernández relativa á adhesión do Concello ao convenio de colaboración entre a Xunta e a FEGAM para a implantación da historia social única nos servicios sociais comunitarios. Apróbase o inicio da terceira licitación para a concesión do uso privativo do dominio público para a explotación da cafetería situada no Parque da Granxa dos Xestos. Sabedes que, en primer lugar, sacárase unha licitación únicamente para empresas vencelladas ao social, que quedara deserta. Sacárase unha segunda licitación con un tipo que se entendía como moi asumible polo servicio de contratación, pero resultou que a contratación quedou tamén deserta. Volvese a sacar unha terceira licitación baixando o tipo polo alugueiro do espazo no ano a metade, en este caso ao redor de 4.000 euros ao ano para intentar unha terceira licitación e buscar a cobertura, que o prioritario, igual que se fixo na cafetería da estación de autobuses ou na propia cafetería do Auditorio de Galiza. Logo hai a prórroga anual da póliza de seguros de accidentes dos empregados municipais do Concello e en canto ao aparcamento da Xionlla, o único que se fai é dar cumprimento no proxecto modificativo que se presentou hai unha ou dúas xuntas de goberno e no cal, polo que sabedes, é un modificativo da obra que está en actuación, pero que ten que ser financiado pola parte privada, que fai incorporarse ao proxecto esa aportación da parte privada para poder executar o modificativo. E estos son todos os acordos de Xunta de Goberno. Algúna pregunta sobre os mesmos? Empezamos por aí, e se non, sobre outras cuestións. Sí, lo de os traballadores que van traballar a no Concello, a subvención da Consellería, o sea, paga a Consellería para que traballen no Concello, se non entendí mal. Sí, é unha subvención que se solicita para buscar a inserción laboral de persoas que en estes momentos son prestatarias da Risga, non? Entón, o que fan as persoas é renunciar á prestación da Risga e entrar polo período de 7 meses a traballar
traballar. O Concello fixera unha petición para 29 traballadores con período de 9 meses, o que se nos concede para 20 traballadores por un período de 7 meses, e ven sendo habitual nos últimos 2 ou 3 anos. É dicir, é habitual contar con esos programas de inserción laboral que a nos parecen interesantes dentro da administración a hora de buscar vías de inserción laboral para a xente que se encontra moitas veces alonxada da dinámica do mercado laboral. En canto aos fogos, a que se vai dedicar esa maior aportación? Bueno, esa mellora, eu non vin os pregos, fará unha presentación e o que se me ten indicado Branca Novaneira sobre os mesmos, máis que se vayan a dedicar algo a maiores, que se constatou nas últimas edicións que dado os avances dos dispositivos e das grandes empresas que están a concurrir, os marxes apenas existían, non? Mais as empresas que estaban a participar dos concursos públicos foran sacadas polo Concello en todos os anos, ven fora o ano pasado polo Consorcio, pois de alguma maneira exixían unha actualización de prezos, porque o que se indicaba, polo menos eso foi o que lle transmitiron ao Consorcio no ano pasado, é que os marxes non lle compensaban a hora de vir, que incluso se perdían fondos e que moitas veces se viñase a ese concurso por unha cuestión de empregar os fogos tamén como un escaparate da propia empresa, non? Entón, xa o ano pasado o Consorcio tivo que facer unha ampliación da licitación e o que fixemos este ano foi incorporar un pouco a ampliación da licitación que fixeron ano pasado o Consorcio para evitar sorpresas de que non haxa concurrencia para un evento tan importante, non? En canto aos detalles, supoño que se mantén a estructura de todos os anos e a filosofía do concurso é a mesma, porque mimetízase bastante na cobertura que fixo no seu momento e a licitación que fixo o Consorcio no ano pasado. Pois eu creo que de 40.000 euros. Pero logo, se Ineso pode confirmar, xeñal, porque eu creo que de 40.000 euros. Eran 220.000 a subvención que facía sempre o Consorcio Concello para a licitación. O ano pasado, por un problema cas subvencións nominativas, o Consorcio tivo que licitalo el e tuvo ao final que facer un modificativo, e o que fixemos foi incorporar esa estimación tanto na subvención que o Consorcio nos dá, porque os fondos son íntegramente do Consorcio, como na licitación que fai o Concello. Eu recordo que o Consorcio ano pasado sí tivo que facer unha aclaración, sacar de novo o prego, pero non afectaba a aportación económica. Finalmente, sí. No, finalmente hubo que asumir un modificativo a posteriori dentro dos límites que marca a lei do 10%, e non me lembro canto foi, pero sí que hubo que facer un modificativo posterior á adxudicación. Non lembro, pero quero dicir, a estimación este ano, tanto da subvención como do aumento na licitación, ten que ver con esos problemas que hubo para que houbera concurrencia dado o estreito dos límites para o espectáculo demandado. Entón, esos 40.000 euros son a maiores da aportación inicial ou tendo en conta o... Esos 40.000 euros forman parte íntegramente da subvención do Consorcio. Sí, quero decir, son 40.000 a maiores do que saiu a licitación ou 10% maiores que xa... O ano pasado creo que o Consorcio aplicou o 10%, pero estos 40.000 é o que se entende que o que se necesitaba, e o Consorcio entende que era o que se necesitaba para sacar a licitación. É dicir, o Consorcio fai este aumento que é o que nos permite sacar unha licitación maior polos problemas que hubo ano pasado. O ano pasado, supoño que o Consorcio se veu na obriga de facer algún modificativo dentro dos marcos legais, e o que este ano calculou foi o que entendían que daba tranquilidade para que o Concello podera facer a licitación dentro dos parámetros de mercado. E vai haber alguna réplica entre semana? Eu supoño que haberá, o igual que houve outros anos, a posibilidade de presentar melloras, e dentro das melloras está esa. Tamén é certo que o ano pasado apenas se puideran facer as melloras polo estreito marxen do concurso, entón ese é o motivo polo que se ampliou o tipo.